Ola, que tal? Benvidos. Con 4 analistas abordaremos hoxe, un xoves máis, a actualidade de Galicia, de Santiago, empezaremos por Santiago, de España e do mundo, que quere dicir Trump. Espero que hoxe poidamos falar de Estados Unidos e das súas relacións co resto do mundo. Por iso, ademais, temos hoxe un convidado que é experto en estas cuestións. Pero antes de empezar, quero presentarlles os 4 convidados, como lles decía, e pola miña esquerda están Carla Reyes, que tal, Carla? Virgilio Costas, que tal, Virgilio? Moi ben. Dous xornalistas, e pola miña dereita, outro xornalista, Xosé Mexuto, Que tal, Luis? director de Sermos Un Galiza. placer estar aquí. Gracias. E tamén José Manuel Estévez Sá, que é o experto que lles decía en temas, sobre todo, internacionais, non? E que, ademais, estivo en Estados Unidos seguindo a campaña moi de preto. Ben, pero como é costume, empezaremos polo máis próximo, por Santiago, e chegados ao mes de febreiro xa, pois continuamos sen orzamentos na cidade. Parece ser que se están achegando posicións, pero, bueno, hoxe 2 de febreiro, seguimos sin presupostos e hoxe mesmo sin data de pleno para poder leválos a aprobación. Quería que me fixese unha reflexión sobre esta situación e, sobre todo, si creen que desta vez si pode ir adiante e vamos a ter orzamentos en poucas semanas. Mexuto, que probablemente estés ben informado neste tema. Non teño así unha información tal. O que sí que creo que sí que vai... todo indica que se pode chegar a un acordo. Entre outras cosas porque, digamos, os actores que están negociando son conscientes de que o mellor escenario é o acordo e o peor escenario pois sería ir a unha renovación de orzamentos ou unha cuestión de confianza, non? Creo que tamén hai unha razón aritmética, o feito de que os dous concelleiros do bloque sumen a maioría co Compostela Aberta pode desbloquear a situación e alimentar ese escenario de acordo que polo que pola información que manexo se podría concretar en un par de semanas. Bueno, non sei se os demais que teñen que decir ao respecto, se creen que pode ser ou non. No tengo yo tampoco información al respecto. Lo que sí me parece que hay que señalar y que hay que subrayar es que, a ver, los presupuestos son el instrumento de gobierno por excelencia de cualquier gobierno, ¿no? Y creo que con mayor razón todavía de un ayuntamiento. Por lo tanto, la renovación de presupuestos sí, pues es una fórmula que permite al ayuntamiento seguir funcionando, pero en ningún caso permite realmente una gestión 100% eficaz, ¿no? Por lo tanto, a mí me parece que no es posible que sistemáticamente una ciudad grande, una capital de una comunidad autónoma como Compostela, esté tanto tiempo paralizada por esto, ¿no? Y en segundo lugar, creo que desde el punto de vista meramente político o puramente político, a mí me da la impresión de que esta coincidencia de que en ciudades gobernadas por las mareas, apoyadas de una manera directa en coalición de gobierno o no, o de una manera menos directa, no es una coincidencia que precisamente en esas ciudades pues es donde tengamos el problema de que no hayan presupuesto y que por lo tanto es el resultado de una alianza fracasada, ¿no? De una alianza fracasada pues, con el Partido Socialista en Coruña, de una alianza fracasada con el Partido Socialista en Ferrol y de una alianza, de un diálogo y prácticamente inexistente aquí en Santiago con el Partido Socialista. Yo creo que ese elemento debería ser suficiente para que ambos, tanto unos como otros, reflexionaran acerca de esos pactos, ¿no? Porque llevan a sus ciudades a una situación de colapso. José Manuel? Sí, estou de acordo co que se dixo na mesa. Efectivamente, un orzamento nunca é doado sacaros adiante, porque hai unha serie de requisitos e unha serie de procedimentos que hai que seguir. Neste caso, o que me preocupa é que parece ser que desde a oposición non se queixa moito a oposición de unha falta de transparencia. Porque, claro, hai que entender que non simplemente son os números finais, sino que hai unha serie de unha clasificación de gastos, ten que haber unha base de execución, ten que haber uns informes que teñen que ser
tamén públicos, informes de intervención, e máis tamén os informes propios dos orzamentos, como son os informes económicos e os de financiamento. Claro, isto é importante, non, que toda esta información este transparente e que este de antemano coñecida polos grupos que conforman a oposición, para que despois o debate poda ser máis fructífero. Ahora, malia que parece ser que durante un mes estiveron un tanto, digamos, ocultos esa información tan relevante de cara a asumir unha decisión final, parece ser que hai un certo entendemento co BNG. O BNG dixo que había unha serie de propostas, ao redor de 30 ou máis propostas que foron, entendo, recollidas con esa, digamos, conversas parciais ou paralelas, non, que se tiveron entre Compostela Aberta e o BNG, e tanto é que o BNG está de acordo nunha boa parte deses orzamentos, desas partidas orzamentarias, mas tamén de algunhas, digamos, cuestións ou requerimentos que lle fixo o BNG de carácter extra orzamentario. Entón, eu penso que, efectivamente, este proceso chegará a fin, tardará, porque ainda hai que lembrar que, ademais dunha comisión de Facenda, isto ten que ir a un pleno, pero tamén hai un período de exposición pública e un período de alegacións, e despois hai que respostar precisamente a esas alegacións que chegan dende aos grupos da oposición. Por lo tanto, eu penso que isto sairá adiante, pero moito me temo que non nos próximos meses, nin 2 meses, probablemente, en fin, máis pa diante. E voulle preguntar a Virgilio se cree que puido haber algo de cambio de cromos por Pontevedra co tema do BNG. Home, algo parece porque desde que se aprobaron en Pontevedra hubo un cambio de tercio no relato que se facía en Santiago. O cal non é malo. Eu creo que o problema de que non haxe presupostos, como xa se dixo, que a acción do goberno marca a acción do goberno, pero o problema é que eso afecta aos veciños, eso ten consecuencias para os veciños. E eu creo que a modo xenérico, non concentrarlo só en Santiago, sino no conxunto dos gobernos, eu creo que falta xenerosidade e responsabilidade por parte de todos, non? É dicir, xenerosidade porque, se non ten maioría absoluta e que se aproban os presupostos, teis que ceder en algunhas cousas e non tratar de impoñer o teu proxecto sin ter a maioría absoluta, e os que tamén colevan a responsabilidade, e os que están na oposición tamén teñen a responsabilidade de facilitar a gobernación, exixindo propostas, pero tamén asumibles, non? Porque a veces dá igual que falte informe, as excusas para decir que non sobran sempre, ou porque os presentou un día de chuvia, dá igual, sempre buscan excusas, sempre son excusas e aparte que logo ao final se superan, non? Eu creo que hai que apelar a responsabilidade dos políticos e a xenerosidade para sacar adiante os proxectos. Desde logo, ten consecuencias para os veciños, ten consecuencias para o entramado socioeconómico das cidades, que, sin os presupostos, xera incertidume. Bueno, pois se hai un proxecto en marcha non se vai levar a cabo porque non hai presuposto, porque co presuposto prorrogado non se pode licitar os proxectos, e todo iso ten consecuencias. Eu creo que deberían de ter un pouco máis de xenerosidade todos, non? E vamos, dende logo, parece que sí, que hai un pouco máis de feeling, por así decirlo, agora entre o Bloque e Compostela Aberta, entre outras cousas, porque o Bloque agora é máis necesario, porque falta un concelleiro no PSOE, que con eso non chega, entonces, bueno, pois, porque tamén a situación de Santiago tamén, en fin, para hacérsela ver, non? Como se suele decir, o sea, porque a oposición tamén está, válgame Dios, non? E entonces, bueno, eu creo que, desde logo, se quero facer un proxecto, que presente un proxecto, porque eu tampouco sei cal é o proxecto alternativo nin do PSOE, nin do PP, nin do Bloque. O sea, tampouco presenta un proxecto alternativo de inversións, nin de gasto na cidade. Entonces, eu creo que é responsabilidade de todos e de xenerosidade. Ben, non sei se quere alguén comentar algo máis. Eu simplemente quería decir que, vamos a ver, o do cambio de cromos, eu non o vería tanto así, entre outras cosas porque a posición da Marea en Pontevedra era unha posición tan antinatura que de alguna maneira tiñan que recuar sobre ela, non? É dicir, non o vincularía sinceramente a dinámica no resto das cidades. Era unha alianza antinatura que iba a ter un coste electoral ao movimento no seu conxunto da Marea en todo o país que iba a ser enorme, non? E, por tanto... No, bueno, o de Pontevedra ou da Marea foi unha auténtica locura. Foi un despropósito, non? E en canto ás propostas, efectivamente, eu creo que das 30 propostas que fixo o Bloque, prácticamente neste momento, como 25 estarían prácticamente xa aceptadas por parte da equipa de goberno, co cal o pronóstico é de preacordo, digamos.
Ben, pois cando sepamos xa máis sobre a data do pleno, que probablemente se saiba xa pronto, cando se vai primeiro a comisión esta que decía José Manuel, e seguiremos falando, entrando máis a fondo no que é o meollo dos presupostos, porque hoxe non temos tempo, non? E temos tantos asuntos por diante que eu quería tamén eso, continuar e a ver se somos rápidos. O outro tema de Santiago, que estes días se falou abondo, foi o tema das infraestructuras. Onte mesmo o concelleiro de Medio Ambiente, Xanduro, pois viaxaba a Madrid para falar do tema da intermodal, da EDAR, da estación depuradora do Souto. Da intermodal foi o presidente Feijóo tamén, e a parte das cuestións do AVE, e outros asuntos como relacionados co Camiño de Santiago. Eu lles quería plantear un pouco a todos os contertulios pois eso, as grandes infraestructuras que este momento se están movendo na cidade, e se o Concello está á altura, digo, porque, bueno, noutras épocas o alcalde lideraba todas estas cuestións, aínda que non lle correspondese. Non sei se neste momento ocorre o mesmo, non sei que opinan. Virgilio, por exemplo. Bueno, no caso da intermodal si o liderou, non? O que pasa que, bueno, logo están os condicionantes políticos, non? Eu creo que, bueno, aí si puxo o seu proxecto sobre a mesa, non? Pero, bueno, o problema é que aquí é poca la mies, non? É dicir, eu creo que falta recursos e se está priorizando outras cousas. Dende logo, o AVE non sei se chegará, a estación tamén vai a chegar con retraso, ainda que non se vai a mover do sitio, non? Porque, en teoría, se chega no 2018 o AVE, ainda que sai unha liña... O tema do AVE, si eso deixámoslo para despois. Pero o que quero decir é que se chega no 2018 ou 2019, a estación todavía non está licitada, co cual, pois, o retraso parece anunciado. O acordo en Madrid iba un pouco na dirección en que cando chegase o AVE houvese esta estación intermodal e doutras cidades tamén. Ese é o plan, non? Eso implica que os traballos para a estación comecen este ano. Claro, sí. Xa, quero decir, ese é o compromiso, entendo. A licitación en este ano e a finales do ano. Entonces, bueno, xa... E o tema da EDAR, pois, é obvio que é necesario. Eu creo que ahora mismo, se hai dúas infraestructuras necesarias en Santiago, é a intermodal, que ha chegado ao AVE, senón non fai falta, e a EDAR. Logo, hombre, que sobre todo para a intermodal é necesaria para acoller tanta afluencia que vai vir a Cidade da Cultura, que entonces será preciso, digo en modo irónico, pero bueno. Antes de continuar, vamos a escoitar precisamente sobre a EDAR, vamos a ver e escoitar as valoracións de 4 responsables políticos. 3 son do Concello, o propio concelleiro que viaxou a Madrid, Xanduro, tamén o voceiro do BNG e o do Partido Popular. Do Partido Socialista estaba esta mañá a Leiceaga, precisamente no Concello, para falar deste asunto, que despois vai levar propostas ao Parlamento de Galicia, e entón tamén teremos a Leiceaga. A ver se podemos vela xa neste momento. Nos o que agardamos é que se asine ese convenio xa, porque xa vamos pilladísimos de tempo para chegar con esa infraestructura executada para o 2021 e, desde logo, que o que se asine sexa un bo acordo para Santiago de Compostela. E un bo acordo para Santiago de Compostela pasa por ter a mellor tecnoloxía posible neste momento e, en segundo lugar, porque o pagamento, a aportación económica que teña que facer o Concello con respecto ao resto das administracións sexa razonable. Hai que garantir a aplicación dos fondos europeos previstos. Entrou no novo período de programación a depuradora con carácter excepcional e por última vez, por tanto, conseguiuse unha prórroga excepcional para a depuradora de Santiago, nun programa que xestiona directamente o Ministerio, pero é excepcional por última vez. E xa levamos do novo período de programación, non do antigo, xa levan transcurridos 3 anos do 7 deste período. Por tanto, non podemos dilatar máis a construción desta nova depuradora, porque esa prórroga excepcional non se vai volver a repetir. Estamos ante un proxecto estratégico donde, lóxicamente, nos creemos que o Concello que debería de facer é pechar o máis asiña posible unha data para a asinatura do convenio, exixir
a licitación o máis axiña posible da obra e, por suposto, conseguir o máximo cofinanciamento da Xunta de Galicia, que ten que aportar a súa parte, e do Ministerio de Agricultura. O resto, a verdade é que para nós non é unha novidade que vai a haber unha xuntanza da Comisión de Seguimento, obviamente, 19 meses despois, xa é hora de que se celebre esa xuntanza, non? Houbo disposición por parte do Ministerio, da Dirección Xeral, de revisar ese punto e ver de chegar a un punto de acordo. Hai vontade manifesta polas partes de desenvolver o proxecto e pouco máis teño que dicir. Nos marcamos o horizonte de asinar este convenio no mes de xuño e a partir de aí os procesos administrativos escapanse en grande medida do que poda xestionar este Concello. Son cousas que se xestionan nas outras institucións. Bueno, pois estos eran os comentarios que facían os 4 representantes dos 4 partidos políticos sobre esta infraestructura. Eu quería que falasen desto e de todas as que acabamos de decir antes, pois estos días, como decía, pois foron noticia todas. A AP9, a Cidade da Cultura, o enlace ca Cidade da Cultura, tamén o Camiño de Santiago, que estive por aquí o Ministro de Cultura para preparar o Xacobeo 2021, e todas estas cuestións. Meixuto. Bueno, eu antes, por recoller un tema que se mencionou antes, sin tirarlle ningún mérito ao señor Estévez, que creo que era un magnífico vendedor do produto, ¿no? Hai que recordar que boa parte da súa xestión transcurriu con un primo de Zumosol en Madrid, que era o seu propio partido gobernando, ¿no? E iso, evidentemente, facilitoulle moito o traballo, ¿no? A hora de presentar os proxectos ou de aparecer el como líder de proxectos, ¿no? Este, evidentemente, non é o caso do actual alcalde da cidade, ¿no? Isto, obxectivamente, é así, ¿no? Logo, a respecto do EDAR, é que eu realmente a historia dos edares, non do edar de Compostela, dos edares en Galiza, é a historia de incumprimentos de prazos tras incumprimentos de prazos, incumprimentos de directivas europeas tras incumprimentos de directivas europeas. Por tanto, é un problema endémico deste país, non? É dicir, o saneamento integral de Galiza foi anunciado repetidamente para 2011, para 2015, e estamos en 2017 e se está falando de asinar un convenio para dar de Santiago, non? Todo isto é un problema que non se resolve, que está, digamos, in situ na historia deste país recente e que non hai maneira de resolvelo. Entón, que fructifiquen as negociacións e que non se perdan os fondos europeos, porque entón eso sí que sería un auténtico escándalo. É dicir, estamos falando dunha cantidad dun volume de recursos públicos enorme que non se poden perder, non? Logo, respecto da intermodal, eu creo que sí que é unha obra esencial para o futuro da capital do país, incluso máis alá do que a entrada do AVE, ten que ver coa conexión de todo o transporte urbano e non só co tema ferroviario. E eu aí sí que creo que Compostela Aberta non calibrou ben a hora de asinar o convenio con Fomento, porque incluíu unha cláusula que compromete a propia realización do proxecto, non? Incluíu a cláusula de que, mentres non se chegue a un tráfico de 3,5 millóns de pasaxeiros, o Estado non ten a obriga de construir a estación, non? Neste momento, polos dados que eu teño, son 2,5 millóns de pasaxeiros. Si, na perspectiva que entre o AVE e o AVE, entre aspas, roube a metade do tráfico aéreo a Lavacolla, poderíamos estar falando de 2,9 millóns de pasaxeiros, pero ainda estamos lonxe dos 3,5, non? Por tanto, esa cláusula é unha cláusula que se debería remover inmediatamente se realmente a idea é que o proxecto vaya avante, non? E bueno, logo o tema da AP9, o que sí, eu creo que se está poñendo moito foco no que é a conexión coa Cidade da Cultura, que é unha obra necesaria, que evidentemente pasa prácticamente por ali a carón, e é absurdo que non teña un enlace, pero está a cuestión do enlace orbital, ¿no? É dicir, a relación da AP9 coa autovía que vai para Lavacolla, que eso creo que é unha obra máis prioritaria, ¿no? É dicir, na orde de prioridades, realmente poñería por diante do enlace coa cidade. A mí me parece que, de todas maneras, Meixuto, vamos a ver, un ayuntamiento, un gobierno local no puede ampararse y justificar su actuación en que Madrid
o en el gobierno central no tiene a un interlocutor afín, ¿no? Es decir, pero eso dicen que no tema da intermodal foi o Concello que eu creo que nese pero pero antes hablabas de que esto era pues una forma de actuar y un lastre que tenía Galicia, ¿no? Es decir, vamos a ver, es verdad que cuando un gobierno local o un gobierno autonómico tiene en el Estado central, en el gobierno central, tiene un partido afín, puede producirse ciertas diálogo más fluido, pero no necesariamente supone un tratamiento de privilegio en absoluto. Y lo que no me parece de ningún caso de recibo es ampararse y decir, no, pero es que como tenemos a un enemigo político en Madrid, pues entonces las cosas no nos funcionan y nos tratan mal y el ministro de Fomento de turno no nos hace ni caso, etcétera, etcétera. Es decir, quiero decir con esto, termino, quiero decir con esto, que por ejemplo, hablabas de los incumplimientos con fondos europeos, es que eso es un fallo de gestión directamente, no le vamos a culpar ni a Ana Pastor ni a otro ministro de Fomento, que sea, es un fallo de gestión del propio ayuntamiento, es decir, por desconocimiento, por ignorancia, por lo que sea, pero es un fallo de gestión, ¿no? de gestionar los plazos. Los fondos, la gestión de los fondos europeos es una gestión tremendamente compleja y que hay que tener gente que sepa muy bien hacerlo, ¿no? Eso es obvio, y una de esas cosas es precisamente la gestión del tiempo, ¿no? Por otra parte, creo que fundamentalmente tiene que haber una capacidad de diálogo, es decir, lo que tú decías con respecto a efectivamente que la negociación fue quizás ingenuo, pecó de ingenuidad, a lo mejor el alcalde al firmar esos 3,5 millones, que ahora es una soga al cuello, pues probablemente porque efectivamente es casi imposible que se llegue en el corto o mediano plazo a los 3,5 millones. Ahí es necesario diálogo, es necesario mano derecha del alcalde para que sea capaz de dialogar, de convencer, de buscar a lo mejor el propio apoyo de la Xunta de Galicia para que convenzan a que esa cláusula que impone esos 3,5 millones de pasajeros se reduzca. Pero eso es capacidad de diálogo de un representante del gobierno de Compostela que representa a todos los compostelanos. Y en ese sentido creo que esta actitud muchas veces que yo por lo menos le noto a Martiño Noriega de defensa, ¿no? De estar como a la defensiva, creo que no es positiva para la ciudad. Sí, non sei se quer comentar algo, Mixuto, antes de darlle a palabra a José Manuel. O que sí que quería decir unha cousa, decir, con independencia de que efectivamente, está claro que o Concello non estivo fino asinando esa cláusula, pero tamén é certo que eu creo que desde Madrid se ve Santiago non como a capital dun país, sino como unha cidade de menos de 100.000 habitantes, non? E entón, a análise que fan os técnicos, se vamos, este núcleo urbano ten tantos habitantes, necesita unha estación intermodal. Pero eso de quién es por responsabilidad? ¿De quién es esa imagen? ¿Es responsabilidad de quién? Teñen un algoritmo e o algoritmo ya sabe que no. ¿De quién es esa responsabilidad? No, estou de acordo. ¿Quién tiene que hacer valer la ciudad? Digo que estou de acordo, que isto é un problema que se ten que resolver políticamente, pero non técnicamente. Desde o punto de vista técnico, os técnicos dirán, pues non hai masa crítica, ¿no? Cando efectivamente está lo que hai, ¿no? Es decir, hai que ter en conta criterios políticos de que está a capital dun país, etcétera, a hora de defender a obriga do Estado de que ten que poñer aquí diñeiro como puso noutras zonas do Estado, ¿no? José Manuel, ahora. Sí, eu penso que son todas elas as que acaban de ser mencionadas nesta mesa, pois infraestructuras absolutamente relevantes, non só para Santiago de Compostela, sino para toda Galicia, no senso de que moitas veces, ou as máis das veces, entrase a través de Santiago para despois acceder a outros puntos de Galicia, polo propio interese turístico e cultural que tenga a nosa capital. Por outra banda, hai que ter en conta tamén que toda infraestructura leva un proceso que ás veces se dilata demasiado no tempo, ás veces as argumentacións son de carácter, técnico, como pode ser informes paisaxísticos, medioambientais, arquitectónicos ou urbanísticos, como no caso da intermodal. Pero, por outro lado, eu penso que estamos nun momento onde eu atopo ou observo, ao menos, unha boa intención por parte das distintas entes implicados. Por exemplo, no caso da intermodal, sabemos que hai un compromiso de licitación de obra para finais de ano, sabemos tamén que en febreiro se vai a reunir precisamente a comisión de seguimento con cada un dos distintos actores implicados, Axuntamento, Xunta, concellos incluídos, eso é moi positivo. Aquí si vexo que
por fin, de algún xeito, o goberno municipal, pois, en fin, está amosando agora a súa disponibilidade tamén para participar. A cláusula que menciona Mexuto é unha cláusula moi importante, moi pouco acaída, pero estamos en tempo de cambiala. De feito, podese facer mesmo a través do que se podería ser, ao mellor, unha lei autonómica de tramitación de intermodais, non? Penso que, de feito, hoxe mesmo hai o boa editorial de El Correo Gallego fala precisamente desa posibilidade e desa vía de saída de cara a intermodal. Por outro lado, tamén falábamos da P9, e as dúas posibilidades, os dos proxectos son absolutamente relevantes, estaredes comigo nesto, tanto o que uniría a Lavacolla precisamente coa P9, que redundaría en beneficio tamén dos distintos polígonos do Tambre, mesmo do Costa Bella, e por outro lado, o que uniría co Gallás, que, digamos, libraría de moitos dos problemas de tráfico que hai na parte norte tamén. Por lo tanto, penso que son todos elas elementos moi importantes e que amosan esa predisposición para reivindicar e prepararse para o próximo Xacobeo do 2021. De feito, outra dos temas que mencionaches, Luís, foi a cuestión do camiño. E tamén aquí observo que agora parece ser que xa se decataron mesmo os grupos municipais que acerta a Xunta e faino ben a hora de mesmo habilitar fondos para optimizar, como se aprobou aquí atrás, estos días atrás, fondos para optimizar os 4 puntos, ao menos 4 puntos principais ao redor da cidade e que concordan ou coinciden cos 3 camiños, tanto o inglés como o francés e o portugués. Isto é moi interesante porque, senón, de outro xeito, se non somos o punto, digamos, final do camiño, sería absurdo non facelo, tendo en conta, ademais, que os nosos colegas portugueses xa o están a facer. O goberno portugués está invertindo, e se aprobaronse recentemente nestas últimas semanas, importantes infraestructuras, importantes partidas presupuestarias para reforzar non só o camiño portugués central, senón o camiño portugués da costa. E temos tamén os nosos veciños asturianos, que tampouco podemos deixar de mirar cara a eles. E tamén con unha partida de 800.000 euros fomentando todo o que son os albergues e mesmo dispostos, fixademos ben, a poñer ou facilitar aos peregrinos acceso a internet e conexións wifi ao longo de todo ese camiño. Un camiño moi longo. Solo en Asturias son máis de 500 kilómetros e 34 concellos os que están implicados. Por lo tanto, penso que son todas elas boas e importantes infraestructuras e eu reivindico que é tempo e hora de que, bueno, pues os gobernos municipais abandonen os seus prexuicios ideolóxicos en beneficio da sociedade en general e do desenrolo de Galicia e Santiago en particular. Ben, pues non sei se están abandonando algúns prexuicios que se lle supoñían o mellor a certo alcalde, por exemplo, de Santiago, esta mañá oínlle unhas declaracións e falaba do Ano Santo. Queda aí. Vamos que falar ao Xacobeo chegaba, non? Vamos a... citou concretamente Ano Santo, que a mí me sorprendeu, pero bueno, positivamente. Pasamos, enlazando coa intermodal, pois do AVE, que xa tamén antes Virgilio xa o sacou a colación, e o AVE, pois, a noticia que tivemos foi que, bueno, tampouco creo eu que non fose esperada, pero que o ano que ven, que era o 2018, que iba a estar todo rematado, pois xa prácticamente creo que dábamos por descontado que non iba a ser. Agora fálase do 2019. Quería que me contaseis a situación así rapidamente, porque, bueno, isto xa levamos tantos anos, décadas, e quen sabe ainda os que faltarán, que nos teremos moitas veces para falar así rapidamente, calquera, Mexuto, por exemplo. Eu, sinceramente, prefiro que non poñan prazos e que o fagan, o sea, que fagan as obras, que rematen a obra e que non nos estean tomando pelo permanentemente dos prazos, porque se facemos un relatorio de incumprimentos, pois que... Eu emendándolle un pouco a plana a Carla, que falaba de que o Concello debe ter a capacidade. A Xunta firmou no ano 2010 un magnífico acordo no Obradoiro co ministro de Fomento, e cando hubo cambio de ministro de Fomento, pois a intensidade non foi a mesma, non? Eu recordo que o AVE Galicia empezou a demandarse nun acordo do Parlamento no ano 95. Dende entonces xa choveu. Foi un acordo por... Tamén pedían os plazos, que era o 2003, os primeiros plazos que se puxo nese documento era o 2003, que o Partido Socialista tuvo a punto de cometer o mismo erro que as autovías, de que era asterse, e que entonces ya recriminaron, porque as autovías tamén se puxeron plazos que eran no ano 91 para acabar no 95, en 4 anos e non estaban nin pintadas. Canto máis hai que facer o proxecto, a licitación, todos os procesos de impacto ambiental, e querían facelo en 4 anos.
bueno, o Partido Socialista pagou unha larga factura por todo iso, por haberse astido nas infraestructuras, que ao final foron quen fixo a gran parte foi o goberno socialista de Madrid, cos impostos dos galegos, obviamente, pero logo os plazos no AVE quixose facer mesmo, logo se foron ampliando ao 2007, ao 2009, ao 2010, o último parecía ser o 2018 e se sigue. O problema é cando non hai vontade de facelo por parte do goberno central, que é o que ten que poñer os recursos, non? E eu creo que hai que facelo eso, sí, canto antes, porque canto antes se faga, eu entendo que o AVE non pode ser como se pedía, que máis ou menos que paren todas as cidades. Hai que facelo a unha sola cidade de Galicia, a unha sola, me dá igual que sexa Santiago, Vigo ou Coruña, pero que sexa unha sola, porque senón non ten capacidade para ser competitivo, non pode estar parando en todos os apeaderos, porque pouco máis lle piden que paren en Berín, en Xinzo, en Allariz, en Puebla de Sanabria. En Puebla de Sanabria van a facer unha estación onde non hai habitantes. Bueno, é un pouco un despropósito todo eso. O que hai que facer é, de verdad, un proxecto competitivo. Non poden parar en cada aldea. E teñen que facelo xa. A mí, eu quería simplemente dos comentarios al respecto. Además, estoy de acuerdo con que es un problema de voluntad política, pero una vez que se toma la decisión de hacerlo, creo que hay otros elementos que entran en juego, y hay dos aquí elementos que entran en juego que a mí me parece que deberían ser revisados. Uno, el incumplimiento de los plazos por parte de las propias constructoras, es decir, esos contratos que permiten o no permiten, pero que en la práctica permiten, es decir, que se hace la vista gorda sobre los retrasos, justificados seguramente por el trazado, porque se presentan complicaciones que no estaban previstas, etcétera, y luego el encarecimiento, es decir, la obra que inicialmente iba a costar 100 termina costando 100 millones, ¿no? Es decir, esos dos elementos son dos elementos que están permanentemente en todas las obras públicas, retrasando y encareciendo. Y eso es un tema que yo creo que la administración pública debe poner coto con respecto a las constructoras privadas, porque es una constante. Es una constante. Hai outros atrancos que viñen precisamente de grupos de oposición ao goberno. Non nos esquezades de que hai, por exemplo, varias comunidades, ou ao menos estou pensando na que probablemente máis está dando que falar últimamente, que é Cataluña, que no seu momento se queixou e non veía como os ollos precisamente que o AVE chegara a Galicia. E tamén hai grupos políticos. Ayer mismo en el País Vasco había un comentario diciendo que no les hacía mucha gracia. Grupos políticos tamén que até a fai polto, quizá por descoñecemento de Galiza, pois tampouco vían con vos ollos ou pensaban que había outras cosas que priorizar. Por iso eu o énfase quero poñelo na mensaxe clara e nítida, penso eu, do goberno, cando di que isto mellorará a calidade de vida dos galegos, e penso que é certo, que vertebrará Galicia co resto do territorio español, e penso que tamén é certo, e que mellorará tamén a competitividade dos nosos produtos, das nosas empresas, e penso que tamén é acertado. Se nos fixamos simplemente nos números, por exemplo, pensando no primeiro apartado, para non estendernos, de calidade de vida, se nos fixamos nos números de viaxeiros que se desplazan dende Madrid a Sevilla ou dende Madrid a Valencia, atopamos que máis do 80% desos pasaxeiros fano a través do AVE, porque resulta moito máis práctico en canto a calidade de vida. E mesmo os que fan, por exemplo, dende Madrid a Barcelona, que o mellor non é tan elevado, casi o 90%, pero sí o 60% tenta, sobre todo os usuarios de diario, digamos, usuarios de traballo, de negocios, en fin, de visita rápida. Por lo tanto, penso que aí sí que hai que apostar por un último esforzo e intentar, pois, superar todos os distintos escollos técnicos políticos e mesmo económicos. E non nos esquezamos que tivemos recentemente dous ministros galegos, un do PSOE e outro do Partido Popular. Por lo tanto, ten que haber moitas máis cousas, evidentemente, para que isto non se pudese levar a cabo, tendo en conta que precisamente si temos, digamos, o apoio estaba na casa. O de Cataluña é unha excusa fabulosa para non facelo. É dicir, Cataluña pode decir o que queira, pero se hai vontade de facelos, faise. Claro que sí. É dicir, logo, eu creo que internamente en Galicia tampouco tivemos moi claro que queríamos que facer co AVE, porque chegar a pedir o AVE Vigo ou Porto é simplemente delito. É delito porque eso nunca será rentable baixo ningún concepto, baixo ninguna óptica, porque hai que ver como vai a autopista de Vigo ao Porto, ao pasar a fronteira, vai caindo o tráfico e logo só aumenta ao pasar Braga. É dicir, non hai tanto tráfico entre Vigo e o Porto como para facer un AVE, e co que custa. É dicir, e os AVE son para
cidades, normalmente, de máis de 1 millón de habitantes, ou entre cerca de 1 millón. En Galicia vamos a tomarlo todo por unha parte e hai que facer un traxecto único, non facer 18. Facer un AVE por Cerdedo para Vigo, ou se fai ese solo, ou se fai o Vigo, o Santiago Ourense, pero non se pode facer dous, senón é despilfarrar recursos públicos. Tes parte de razón cando dis que ás veces os atrancos veñen non só de fora, sino de dentro. Por exemplo, cando a mensaxe que se lle transmite ás administracións e á sociedade en xeral é, bueno, o AVE ben, pero o que nós tenemos que priorizar son as cercanías que están moi abandonadas, ou temos que priorizar a proximidade, ou os contactos entre os pueblos. Bueno, son dúas cousas distintas, pero meter, digamos, no debate as cercanías, no debate do AVE, é desdibuixar un pouco o obxectivo último que redundaría, sin dúbida alguna, en beneficio do resto as cercanías boas é o que fan un único punto de destino. Ese é o que fai bo. Pero porque senón podemos facer o que fixamos cos aeroportos, é dicir, 3 aeroportos para unirnos con Madrid solo, que solo valen para ir a Madrid, non para nada máis. Cando un aeroporto con unha población similar teñen moito máis oferta de voos e voos directos ao resto do mundo. Ora, o que hai que esperar é que as vías sean as correctas, que a velocidade pois, non sea minore debido pois, aos problemas propios de Galicia, que se saiban os técnicos, os enxeñeiros, como solventar esa singularidade que ten o noso territorio. Eso penso que xa está estudado e polo tanto, que realmente pois, teñamos a mesma, digamos, oferta e prestacións que ten o AVE Madrid-Sevilla, malia as nosas, insisto, condicións orográficas específicas. Se non podemos conseguilo, pois, o mellor en 2 horas e cuarto que non palla máis alá das 3 horas. Eu xa me conformaría. Ahora xa avanzou. Eu este fin de semana pasado estive precisamente en Madrid e arrepentíme. Ao final decidín ir en coche e despois decateime de que polos horarios que non había rechequeado, pois 4 horas e media dende Santiago xa se podía estar en Madrid. Por lo tanto, en fin, ese é o objetivo. Sí, creo que Mexuto quería decir. Porque senón non chegamos a Trump, non? No, claro, é obligado chegar a Trump. Nin collendo o AVE, chegamos a Trump, non? Entón, eu creo, vamos a ver, é un principio de economía política moi básico que as necesidades son ilimitadas e os recursos son limitados, ¿no? Os recursos en obras públicas son tan limitados que non foron nunca tan limitados, ¿no? Eu, por exemplo, teño un colega que vive en Barcelona que iba a unha piscina pública, nunha área moi poblada de Barcelona, a piscina está en obras e creo que a van a abrir en maio de 2018. Unha piscina, vale, para facer unha piscina prácticamente 2 anos de construcción da piscina, ¿no? Entón, temos os recursos moi limitados. E eu non sei se os recursos moi limitados, isto xa sería abrir outro debate, ¿no? Pero non sei se os recursos moi limitados teñen que investirse nunha rede que vai a ser a rede maior do mundo de transporte de viaxeiros en alta velocidade. Cando temos unhas deficiencias no transporte de mercadorías brutais, cando temos, por exemplo, portos exteriores sin conexión ferroviaria, ou cando para ir a Ferrol en tren, que é algo que seguramente eu vou necesitar moito máis que ir a Madrid, pois, en fin, que calquera intente ir desde Coruña a Ferrol en tren, non? Non sei se, bueno, cambiamos porque senón, como ben decía Mexuto, non temos que falar de Trump. Que chegar a Trump. E non nos queda moito tempo. Temos un experto para falar de Trump. Claro, que ademais hoxe temos un experto que estuvo ademais en Estados Unidos durante a campaña, Steve Sa, e xa daquela pronosticaba, bueno, ou non pronosticaba, senón pensaba que podía realmente gañar. E tamén teño que dicir que nesta mesa lle escoitei a outra persoa tamén decir eso o día antes, a Virgilio. Os demais non falei con eles e non sei o que pensaban antes, pero son as dúas... Pois logo sois as únicas persoas que, porque eu estaba convencido de que ao final pues, ganaba... Michael Moore tamén decía que podía gañar... Bueno, pero quedanos moi longe, non? Eu estaba convencido que iba a ganar Hillary Clinton. Ben, pero bueno, eso xa pasou. E agora, onte ou antonte, xa non lembro moi ben, o presidente europeo Donald Tusk, que se chama igual que Donald Trump, decía que Trump era unha ameaza para a Europa. Non sei se é se é real. E ele, ademais, o equiparaba a outras ameazas, como o expansionismo ruso, o ISIS. Non sei que pensas, Xosé Manuel. Bueno, penso que son unhas palabras un pouco desproporcionadas
que veñen ni máis ni menos que o presidente do Consello Europeo. Haberá que ver este venres na Valeta o que fala, non? A executiva europea, pero o que sí que é certo é que pareceme máis, digamos, moderadas as verbas, por exemplo, do presidente do Parlamento Europeo, de Antonio Tajani, cando decía que, bueno, que estamos listos a colaborar con Trump, eso sí, sin imposicións. Eu o que vexo aquí é pois unha especie de en fin, intento por reconfigurar as relacións exteriores. Penso que Estados Unidos está replantexando a través do seu presidente esas conexións. Ás veces sorpréndeme esa mirada tan desafiante que nos mesmos, coa que nos mesmos respostamos os exabruptos de Trump, cando en situacións, por exemplo, ou en acordos tan importantes como o famoso TTIP, o acordo transpacífico para o comercio e a inversión, pois mesmo fai un ano era Francia en verbas do propio Hollande, que agora é tan vehemente en contra de Trump, o que decía que coas condicións desa ronda de negociación, que xa van máis de 15, pois non estaba de acordo, e que así el non quería, porque os produtos franceses non eran suficientemente, digamos, priorizados e mimados no contexto norteamericano. E o mesmo podemos decir de Alemania tamén. Alemania que ten, por certo, un superávit comercial extraordinario, por exemplo, con Estados Unidos, debido pois, a esas presións que fai tamén un pouco o Banco Central Europeo para que manteña o euro nunha posición de privilexio que redunde en beneficio pouco de Europa, pero sobre todo moito de Alemania. É dicir, que o que eu entendo é que o que está facendo Trump como empresario, que non é político, sino un empresario, é simplemente mandando un órdago a maior. E o que hai que facer é amosar que estamos máis unidos que nunca e que estamos dispostos a negociar de igual a igual. Describía moi ben un empresario, un das grandes fortunas do mundo, moi próximo a Galicia, especialmente a Ourense, a Avión, a Carballiño, Carlos Slim, non? Cando o outro pois mencionaba que precisamente a táctica de Trump non é ni máis ni menos que a táctica de todos os grandes empresarios, é dicir, bozas unha aposta, unha amenaza forte para despois poder negociar e ir baixando as túas exixencias. E, por lo tanto, penso que de amenaza para Europa non a vexo, nin no terreno das relacións internacionais, nin no terreo tampouco comercial, porque ata agora pouco era o que tiñamos, pero o que hai que ter en conta é que Europa depende en moitos niveles, dependeu no pasado e sigue agora dependendo estratégicamente de Estados Unidos para moitos aspectos. No estoy tan segura de que se refiriese solamente al aspecto económico. Yo creo que también se refería al aspecto político, ¿no? Y piensa que hay, tú lo sabes además porque eres experto en política internacional, 3 elecciones este año en 3 países, 2 de ellos fundamentales para la Unión Europea, ¿no? Que son Holanda, Alemania y Francia, ¿no? República Checa, sí. Y República Checa. Pero bueno, Alemania y Francia son los países claves y que están en la locomotora europea, digamos, ¿no? Y yo creo que ahí sí que hay una... No es que represente una amenaza, pero la ultraderecha francesa y la ultraderecha alemana y la ultraderecha austríaca y holandesa se pueden beneficiar de alguna manera de un discurso que está centrado básicamente en la inmigración y que identifica a la inmigración como una amenaza para su crecimiento económico, ¿no? Y sobre todo para paliar esa pérdida de poder adquisitivo de las clases medias americanas, ¿no? Y en ese sentido sí que es posible que sea una amenaza en el sentido que refuerza evidentemente las posiciones más ultraderechas de Europa, ¿no? A pesar de que yo no creo realmente que en el caso de los franceses pues Marine Le Pen llegue al Elíseo, no lo creo porque antes de eso hay una segunda vuelta y tanto la derecha como lo que queda de la izquierda, es decir, lo que queda del Partido Socialista, que ya es bastante poco, pero que... Están poniendo fácil de todos los xeitos. Sí, lo están poniendo muy fácil. Entre Fillon y el Partido Socialista se lo están poniendo muy fácil, pero aún así creo que tendrán los franceses la cabeza fría de unirse o de hacer un voto útil, ¿no? Bueno, eso pensábamos de los americanos algús, sí. Pero no es lo mismo, el electorado americano non é lo mismo que el electorado francés. Quen quer intervir? Sí, no, eu si entendo que hai unha ameaza, por unha parte polo factor que di Carla, que é o tema do calendario electoral que está moi próximo, non, a toma de posesión de Trump. Eu creo que un pouco máis de tempo a propia sociedade europea xa iba a cambiar frente a esta política que está seguindo Trump, y sobre todo porque si triunfan pues, los partidos
ultras en Europa vai a provocar unha disgregación da Unión Europea, porque o que están defendendo é máis proteccionismo do seu país frente á Unión Europea, un pouco imitando o que pretende poñer Trump en marcha, non? Eso é unha ameaza. Logo, é dicir, o problema de Trump non é as decisións que toma, senón que tamén son graves algunhas delas, senón en como as toma, en como as anuncia e como as escenifica. Que eso está provocando un problema de profundo malestar nas sociedades, xa non nos dirixentes políticos que son os que teñen que negociar con eles, sino nas propias sociedades, non? Pois sale a noticia de que lle colgou o teléfono ao presidente de Australia, que, bueno, en fin, enfadarse con Australia, como diría Lelutier, nos vamos a enfadar con los noruegos, ¿no? Que por lo menos quedan lonxe, non? Dice, pero enfadarse con Australia, parece un país que nunca tuvo conflito con ninguén, non? Bueno, pois eso, na propia sociedade australiana que lle colgo o teléfono, que o desprecie, pois, e que encima o filtren, pois non senta moi ben, non? E pois pasa o mismo pois cos países árabes, pasa con México e con toda América Latina, que está xerando moito malestar, non tanto na decisión de levantar un muro, porque en Europa temos muros e temos decisións parecidas, non? É dicir, o de Ceuta e Melillo é un muro e a parte corta, non? É dicir, que ten con cortinas, o sea que eu creo que é máis na significación das decisións. E eu creo que vai obrigar a propia Unión Europea a replantearse toda a relación con Estados Unidos. Bueno, penso co cual, e despois, e acabou. E o excesivo proteccionismo que está provocando tampouco lle vai ir ben a Estados Unidos, porque é dicir, compran coches europeos porque ellos son millores e competitivos co que les teñen. A ver se os fan eles millores. Pero me xuto rapidamente. Bueno, eu creo que, primeiro, os xornalistas xa sabedes como somos, non? Eu creo que o contido literal das declaracións de Tusk, ou Tusk, como se pronuncie, non sei se son exactamente esas de considerar unha ameaza e tal. Vamos ver, eu creo que o problema é que intentando poñerme na mentalidade de Trump e tal, non? Intentando analizar o que hai detrás de Trump. Eu creo que básicamente, para o que representa Trump, a Unión Europea non existe como un actor importante. O sea, non está no seu tabuleiro, non? O seu tabuleiro está neste momento Rusia e China. Iso é o que está no tabuleiro de Trump, non? E o que creo que pretende Trump é unha alianza con Rusia para distanciar a Rusia de China, non? Que é unha xogada que xa Nixon fixo cos chinos para separalos dos soviéticos, non? É dicir, non é algo novo, non? É dicir, é un xogo de diplomacia Entón, aos rusos hai que darlles algo, é dicir, aos rusos temos, dicir, a política que fixo Estados Unidos nos últimos anos foi de prácticamente colocar os tanques da OTAN prácticamente na fronteira, non? Prácticamente na fronteira rusa, non? Entón, esa política fixo que Rusia prácticamente se pegase a Pekín, non? E iso, para Estados Unidos é un problema xeoestratégico gordo, non? E logo que decías, efectivamente, Trump ten un estilo bravucón, pero non é parvo. Esta historia de que esta historia da esquerda, non, en Europa, de que os americanos son tontos e votan non se sabe moi ben por qué e tal, non, bueno, non. Hai unha lógica, non? O que facía Reagan tiña unha lógica, nos podía gustarche ou non, pero tiña unha lógica, e o que fai Trump tamén, non? Entón, Trump, unha das cousas que dixo hai tempo é que el estaba farto, e incluso o dixo no discurso de inauguración, de pagar os gastos de defensa do mundo occidental, non? Estados Unidos, segundo os dados do Banco Mundial de 2015, está destinando o 3,3% do Produto Interior Bruto a defensa, non? E a Unión Europea destina o 1,4%. Entón, Trump o que quere é que a Unión Europea gaste mínimo o 2% do Produto Interior Bruto a defensa, non? Outras cosas para que o complexo militar industrial, que é o complexo militar industrial americano, facture bastante máis, non, dinheiro. Entonces, bueno, eu creo que parte das guerras comerciais de Trump son elementos de presión para que os gobernos occidentais revisen algúns criterios das súas políticas, poñan máis dinheiro sobre a mesa tamén en gasto militar, que un dos gastos que él claramente está pedindo e que claramente él vaya tal, non? Porque, curiosamente, o gasto militar ruso está no 5% do Produto Interior Bruto.
Rematamos un minuto solo. Sí, no, simplemente un pouco insistir neso, ¿no? Que por un lado, pues, os europeos estamos moi pendentes desas enquedanzas comerciais cando vemos que o noso perigo está dentro e precisamente o Brexit fainos moitísimo máis dano que a toda agora o que ten feito Donald Trump. Por outro lado, vemos que efectivamente trátase, eu penso que sí que considera a Unión Europea e sabe que somos un mercado interior fortísimo, probablemente estruturado interiormente o máis forte do mundo neste intre e con as mellores previsións de futuro, e é por eso precisamente que o nomeado embaixador para a Unión Europea, Ted Malloch, que ten a repulsa non por as críticas que fixo, unha das súas famosas verbas foi temos que domesticar a Unión Europea, é dicir, ven a Unión Europea como un elemento importante de negociación e por eso queren, digamos, manter unha situación de privilexio, e o que ten que facer a Unión Europea é precisamente pois manterse máis unida e que sirva tanto o proceso do Brexit como a nova situación, o novo replantexamento político, diplomático, económico polo que está apostando Trump, pois sirva para unirnos e facernos todavía máis fortes. E aí España ten que xogar por as relacións tradicionais con Latinoamérica e mesmo tamén por a posición estratégica que ocupa desde o punto de vista militar con Estados Unidos e as prestacións que lle aportamos a Estados Unidos tamén España desde o punto de vista militar pois xogar un papel importante. E de todos os xeitos non vos esquenzades de que os que dictan o que está dictando Trump son ni máis ni menos que decretos presidenciais, é dicir, ordes executivas que non teñen por que chegar a consecuencia a todos. Remato dicindo que unha das primeiras ordes executivas de Barack Obama foi pechar Guantánamo e siga aberto. Ben, pois, Excelente exemplo. a ver se ese exemplo tamén se cumple. Temos que rematar xa, eu lles agradezco os 4 contertulios que estuveron comigo nesta mesa, a Xosé Mixuto, a José Manuel Estevez Sá, a Carla Reyes e Virgilio Costas, que estuvesen aquí, e a todos vostedes por seguirnos un día máis.